Bueno, para onde foi hoxe? Dios mío, querido, escaparon coa... ¡Hombre! Moi buena. Amigo, ¿qué tal? ¿Cómo andamos, Lizardo? Venimos andando así como veces. Outra vez. Siéntese aí. Bueno, póñese cómodo aí. E dígame non, a ver. Que lle pasa hoxe? A ver, conteme. Veño porque Dígame. preciso a súa axuda, home. Peso estamos, amigo. Dígame. É que quería un kinder. Kinder. Sí, sí. Un kinder. Usted non pode comer dulce, non sea lapón que non pode comer dulce, que xa sabe que ten o azúcar mal. Xa parracha. Xa me gustaría a min comer dulce ou salado. Non, non. Eu, o que me refiero, é que me dixeron que hai unha aplicación Sí. que se pon no teléfono móvil e pos unha foto. E o móvil buscache chavalas desas que están buenas de redor amigo. para facer un match, non? Vale. Sabedes de que vai o... Pero usted estaba falando do Tinder. Sí, do kinder, sí. Tinder. O Tinder é unha aplicación, unha rede social Sí. para buscar parexas. Claro, para lijar. Claro. E digo eu, para que carallo quere usted o Tinder que total a hora da súa edad non pode consumar, que mal lle dá? Para que quere usted No, parexado? fumar, a ver, fumar estou no deixando. Aquí digo eu. No. Fumar estou no deixando porque dá moita tos, a mañá tuso moito. Bueno, vale. Bueno, mire, a ver, vai me axudar ou non? Sí, Carallo. a ver. Vamos a ver. Eu axúdolle. Pero despois a mí non me metan problemas con Generosa, que despois é o que pasa e despois que nas leva son eu. Generosa non se entera desto, ela non... Bueno, Entera, non? A ver, trae para cá. Te axudo, Trae para cá. usted seguro que sabe que... Estos Isto vamos médicos a ver, o saben... teléfono, isto nada. Primeiro hai que abrir unha cuenta. No banco. Non, coño, na aplicación. Ah, aplicación, a cuenta. pero do onde Tinder. teño que ir? Nada, xa lle fago eu aquí. Faino usted. Vamos a ver. Él sabe. Bueno, nombre, que nombre lle poñemos? A ver, veña, vamos a empezar. Lizardo. Non, nestas cousas non se lle pon o nombre de verdad. Nunca se pon... Ah, burro. carallo. Dígame un nombre surreal. Xa está. Métalle aí Cristiano Ronaldo. Xa, está... Non, Por qué? está acollido xa. Está Está collido, claro. Dame non, a ver, ten que pensar un nombre, algo que sea sugerente, algo que chama atención, algo que atrae ás señoras, entendes? E algo... Xa está. A ver. Póñalle aí Dígame. Faneca Brava. Faneca Brava. Faneca Brava. Ou Cañita Brava. Vale, Mételle igual, Faneca vale, Brava. Faneca Brava. Vale, pero vale, Faneca si gusta Brava usted... mola. Vale. Bueno, ahora vamos a seguir configurando. A ver, dime aquí. Quere usted unha relación con homes ou mulleres? Me cago en la madre. Este está parvo. Vale. A ver, eu pregunto má aplicación. Tampouco se pone así, home. Vale, tranquilo. Vale. Moi ben. Fillos? Quere? Como? Non, máis fillos non. Non, vale, nada, deixe. Vale. Edad, rango de edad, a ver. Rambo. O da metralleta, non siento los pies. Non, home, non, o rango de edad de unha edad, desde que edad hasta que edad, quere, home. Ah! A ver, que tipo de mulleres lle gustan a usted? A ver. Vamos a ver. Dios, que traballo dá. Escoite, basicamente gustanme todas menos a miña. No, xa. Pero, oio, Xa, eso xa había vireu. como lle vou explicar eu? Xa. Así famosas, gustábame moito Sara Montiel. Caramba. E Marujita Díaz. A todos das novas, Cando cantaba aquela canción do Felpudo, acordas? Si, o felpudo. Vale, igual. Sí, Mire, voulle poñer entre 25 e 95 anos, vale? Ah, baixe, vai de 70 chega ben. Vale. Xa non... Vale, sí, 70. baixe algo. Bien. Sí. Distancia. A ver. 80, 90, 100... Distancia Canto de lle que? poñemos? Do tamaño do... Non, home, non. Distancia do lonxe, que quere conocer mulleres, do lonxe, de kilómetros. Eu que sei, métalle usted o que lle pareza a usted. Mire, pois poñémoslle, coite, Que? poñémoslle Península Ibérica toda. Métalle duro, Metémoslle aí que... Cobran igual. Non, pero aparte, como entra Portugal, se cadra pica algún, entende? Carallo, non sei de agora, pero as de antes picaban todas. No, Sí, ó. Un saludo. Se animaron. Sí, ó. A ver, por favor, Lizardo, Sí, de verdad. Bueno, pues nada. Pues mire, a ver, ahora con esto xa timos máis ou menos isto configurado. Sí. Vale. Bueno, Ahora que hai que ahora vai. nada, ahora o teléfono vai empezar a buscar aquí. Sí. A ver cando empecen a salir aquí personas que sean pa usted, a ver. Compatible. Claro, que sean compatibles, a ver, Claro. mire. A ver se empezan a salir aquí. Mira, aí é unha, esta, Carallo. Oh, Dios. Oye, Dios, Jesús. Dios. No, esta no. ¿Y esta? A ver. ¿Esa? Oh. No. Esta, mire, esta. Oh. Esa. Eso es máis de Fidel Castro. ¿Y esta? Esta no me gusta a mí. ¿Y Sí, esta? esta. Esta. ¿Y esta? ¡Ostras! Mira, que me Te conozco eu, carallo. Te vamos a andar de copas un sábado. Esta, mire. Esta. Mima. Esta. Oso. Esta. Oso. Mire. Pare. Dios. Pare, por Dios.
Xa me estou mareando de... Ois que ben feitas son todas. Menuda selección fixeron Que aquí, barbaridade, chico, que home. barbaridade. É que Vai sabe- ser unha aplicación bárbara, No, sabe o que pasa? Que metémoslle moito rango de kilómetros. Sí, claro. Eu dicía que era mellor poñer para máis cerca. Poñemos para buscar así nun kilómetro a redonda. Parece ben. Vou formar un pouco. Cerrámoslle un pouco. Busque calidad, non Poñémoslle cantidad. buscar en un kilómetro. Sí. Pois a ver que nos aparece aquí. A ver, vamos, mira. A ver se nos aparece algunha. A ver, espera, aquí para ahorita non apareceu nada, mire, aquí xa creo que saltou un macho. Aí. É guapa esta. Esta é guapa, Show, weather. Ostras, pero É guapa, pon que carai. está a 4 metros daqui. Como 4 metros? Coño, pero logo entonces que é unha bailarina. Como que a 4 Pois ten que estar no público logo. Para onde vai, señor este? A ver, déxame ver aí outra vez. Mira aí. Fánteme Aí, Dios, non é aquela que tapa a cabeza. O señor aquí Espera aí, digo. déxame que vou ver Pero unha demostración. cal. Xa verá. Bueno, a ver, denos É unhas aquela que clases. ribo. Denos unhas clases de seducción. Xouviña. Ele é Xouviña. Xouviña de ría. Xouviña. Ai, Dios mío. Ven comigo que che vou Trae a presentar ao Xouviña doutor para arriba, Riquillo, Xouviña. Ven. Ah, Claro, aí, bueno. Ai, Jesús, non te vai a armancar. Isto é Ai, amor en directo, sí, mira. señor, amor en directo. Mira ela que me mandaría vir ao xo lugar. Dios mío, porque... Mira. O doutor Bellino. Xouviña, de encantado río. de conocerlo. Pero que Xouviña. feita, De verdade. Oye, imagínate, unha faneca brava e unha xouviña da ría, Bueno, navegando nunha barquiña, os dous polo mar, como o Titanic. Como o Titanic, bueno. Dios, Bueno. mira que estampa aí. Bueno. Ai. Isto era o que me faltaba por ver xa, de Que verdad. cousa bonita. Que boa Ai, parece Dios mío. moi Ostras, temos outro match. Cago en la vida. Me cago en la suerte teño, Me eu, cago en la la mar. Faneca brava. Que pasou? Agora Faneca. déxame ben que Faneca. todo. Que carallo que é? Cae outro match. Como? Outro match. Mire quen está aquí. Hostia. Candorca asesina. Mire quen é generosa. Róbolo, no, ahora sí. Espera, xa falamos despois. Non te vai a armancar. Aí, oiga. Generosa, está Dije que chamando. non gustou. No, digo usted que é a súa muller e o seu teléfono, a mí non me metan líos, O precio da Ai, gasolina. fale usted, a mí, eu se lle dixen que non quería saber nada. Hija. Hola, cariño. Cariño. Nada, muller, esto de tonterías de jalloso que me... Dime que vai... No, me non, outra vez ando acá, non. Que non, que broma, que de... Vou ter que marchar, Va, sí, eu creo que vai ir Que non, porque jalloso, dime, ti vais abaixo, que non... Espera, tome, le aviso. Que é isto? Unha pomada para mazaduras. Pode facer Vai falta. tirando, venga. Ai, Dios. Que Vai, non, que cariño. axudarme co casco. Que se eu só non teño ollos para ti. Estudio A eu, culpa é estudio deste eu. mandante, entendes? Jalloso, dille aí tía generosa, fala aí ti con él. Claro, joder. Mi madriños berridos, que hai que seguir aquí? Mi madre querida. Que fixeche? Trae. Ai, pobre de mí. Arregla ti, Pizarro. Está que tener que ir ao doutor.